Chámame Feifei, veño de Illes Poeta Díaz Castro e hoxe vou vos contar o conto da Flor de Malao. Conta que había unha vez un vello que tiña dúas fillas. A máis vella chamábase Lifén, era moi preguiceira. A máis nova chamábase Lin e era máis expedida. Un día pasou por ali un mozo cunha flor na man e dixolle a Flor: Flor máxica de Malao que nunca murcha, axúdame a encontrar unha compañera para traballar estas leiras. O mozo foi onde a vello e dixolle: Vostede ten dúas fermosas e listas fillas. Deai esta flor a quen quere axudar comigo a traballar estas terras. O vello volveu a súa casa e primeiro dixolle a Lifén: Mira, gustache esta flor? Sí, dama. Non, primeiro tes que ir traballar as leiras do mozo xa todos os días. Ah, non, entón non, a mí non me gusta traballar. O vello foi coa flor onde a Lin e dixo: Papá, que queres? Mira, gustache esta flor? Sí, teño que facer algo. Sí, tens que ir traballar as leiras do mozo xa uns días. Vale. Lin foi traballar as terras do mozo xa e levantábase todos os días ao mencer e volvía ao solpor de traballar. Pasou o tempo e os froitos creceron. Este ano houve moi boa recompensa e foron a vender ao mercado e ali gañaron moitos cartos. Despois disso, Xan propuxolle matrimonio a Lin. Lin, queres casar comigo? Faríasme moi feliz. Eu estou moi enamorada de ti. Grazas a ti este ano poden ter tan boa colleita. Lin aceptou e celebraron a boda. Na boda había moitos ricos manxares, moitas flores. Todo o mundo estaba contento, excepto a Lifén, que estaba chea de envexa do seu irmán. Pasaron a boda, pasaron os anos, a parella era moi feliz. Pero o pai de Lin e Lifén ia cada vez máis vello e enfermou. Entón Lin pediulle a Xan que lle deixara volver á súa casa para cuidar do seu pai. Antes de que se fora Lin, Xan díxolle: Leva contigo esta flor e axudaráxe cando esteñas en apuros e tamén daráxe sorte para que teu pai sane máis pronto. Lin volveu á súa casa e seu pai foi recuperando e acabou sanando. Cando ia volver á casa, Lifén ofreceuse acompañar ata o río. Pero cando chegaron ao río, Lifén quitoulle a flor a Lin e empurrou ao río. Por que? Por que a min? Que mal che fixen? Porque eu quería ser como a ti. E como dixen esas palabras coa flor na má, Lifén convertiuse en Lin. Entón, Lifén volveu á casa con Xan. Como volvera moi tarde, deitouse e Xan non suspeitou nada. Pero ao día seguinte, cando Xan foi a vela polo avencer para ir a traballar, Lifén, como era moi preguiceira, non quixo e ao cabo do día Xan comezaba a sospeitar de que era non era a súa muller. Aproveitando de que Lifén estaba dormindo, quitoulle a flor e dixo: Flor máxica de Malán que nunca murcha, é de verdade esta miña muller porque eu non a recoñezo. E a flor mostroulle a escena do río. Ah, entón esta non é a miña muller. É Lifén, unha impostora. Por favor, Flor, dalle a esta muller a vida que non desexa e axúdame a mí a encontrar a miña Lin. Onde estará Lin? Seguirá viva?